Benvidos á oitava e antepenúltima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Viñemos até a provincia da Coruña, concretamente até aquí, até Ferrol. Unha cidade que en plenas festas patronais celebrou outro festexo máis. Neste caso o triunfo e o título de campións de Galicia de Rallys de Vítor Senra e José Murado. O de Dumbría é o novo campión e fixo na casa nunha terra que ofrece moito ao viaxeiro. E o paraíso do surf, podemos gozar e perdernos co ferrol da ilustración ou visualizar un porto que é un dos principais polos industriais da nosa comunidade. E un gran reclamo foi tamén a oitava parada do certame autonómico con varios títulos en xogo nunha edición número 55 do Rally de Ferrol que nos deparou unha proba difícil, selectiva e marcada por unha cambiante meteoroloxía. 126 equipos tomaron a saída nun rally que puntuou para varias copas, por exemplo, foron a Pirelli AMF-MS, o volante FGA e o Criterium Recalde. Copas como foi a Pirelli Driver Autia Top 10B, en que Toño Barcalcel e Alberto González buscaban encarrilar o título. Pois ben, esta dupla foi protagonista, pero doutro peculiar tramo, o do noso test. Eso lo sabes tú mejor. Yo digo que 16. 17. 15. 15. 10 segundos. 9. 59-95 HPD. 113. Antonio Orozco. Néstor Casar. 127. 130 y algo. 127. Xa lle pusemos a proba esta dupla que tomou parte nun rally de Ferrol que contou con 9 tramos cronometrados e 112 kilómetros cronometrados distribuídos en 3 seccións. Na matinal 3 especiais coas dobres pasadas a Irixó a Monfero e o único paso polo tramo Monfero-Monfero de 14 km de longitude, o segundo máis longo do día. Para a tarde a organización deparou 5 especiais máis co protagonismo pros tramos de Ferrol, San Sadurniño e as Somozas, tras a anulación dunha a 2 pasadas precisamente a este último tramo. 8 especiais moi técnicas e tamén selectivas. Unha edición a do Rally de Ferrol en que máis aló da loita polo título e o protagonismo para Vítor Senra e José Murado, tamén tivemos moita expectación na batalla polo Supercampeonato R5 Pirelli Recalde. Dani Verdomás, Alberto Meira e Jorge Pérez partían de novo como grandes candidatos ao podio absoluto e tamén á vitoria. Dos tres o que peor parado saiu foi Verdomás, que abandonou o remate da terceira especial por un problema na bomba da gasolina, dicindo adeus ao título. Até ese momento mantíñanse na segunda posición da xeral tras uns intratables Vítor Senra e José Murado. A choiva quiso darlle un plus de emoción ao rally nunha primeira sección en que hubo un pouco de todo. 3 tramos seguidos que alternaron asfalto mollado e seco e que obrigou a moitos equipos a tomar precaucións en Irixó a Monfero. Os líderes do campeonato referendaron a súa absoluta superioridade pechando a matinal con 40 segundos de vantaxe sobre Alberto Meira e Abelino Martínez. Ambos os dous víronse favorecidos polo abandono de Verdomás e Mirón para ascender á segunda praza. O de Gondomar pareceu esquecer o gafe que o acompañaba nas últimas carreiras, onde os problemas mecánicos no Skoda levaron a sufrir 2 abandonos consecutivos. Izquierda Z a fondo, derecha Z larga, fondo de 80, fondo 150. Rascas y recto, derecha Z con fe, 40. Izquierda 7 con fe, 40. Frena fuerte, izquierda 7, menos corta.
Vamos, seguida derecha 7 tendrás, frenando, para izquierda 7 menos corta, 30, frena, parar, cruce, derecha 5 más menos, cruce, salimos tope, derecha 7 tendrás, frenando, ojo izquierda 7 menos corta, cruce, salimos tope, vamos. Por detrás a primeira sección do rally deixou nos o gran ritmo de Joan Vinges e Jordi Mercader co Hyundai. Os dous situáronse na terceira posición de xeral e cunha renda de algo máis de 12 segundos sobre o novísimo Gil Membrado, co Fiesta Rally 2. Unhas 5 primeiras posicións que nas seccións vespertinas sufriron leves cambios. Sen remurado seguiron o seu, un ritmo sostido e xa sobre un asfalto 100% seco. O de Dumbría non asumiu riscos para levar á meta o C3, selando o seu cuarto título en Ferrol e certificando ademais matemáticamente o título de campeón autonómico de rallies. Senra fixo case pleno de scratch porque Vinges lle arrebatou un, pero pechou o rally de Ferrol desde o máis alto, unha vantaxe de algo máis dun minuto e 20 segundos sobre Alberto Meira e Avelino Martínez. Sabe ben, sobre todo conseguilo aquí nun rally como é Ferrol, que é un rally da casa, así que victoria e título octavo consecutivo, así que moi felices e darlle enhorabuena a todo o equipo que detrás hai un gran traballo que leva moitos anos salindo a perfección e ojalá siga así. Sí, é un rally moi difícil, polo mañá estaba complicadísimo, era moi difícil manterse na carretera, así que conseguimos pasar, non cometer erros e ser o objetivo. Pola tarde correr o que podíamos e disfrutar. A segunda posición final terminaron a de amarrar nos últimos 4 tramos, Alberto Meira e Avelino Martínez. O Pontevedrés xestionou as diferenzas con Joan Vinges e Jordi Mercader para volver ao podio absoluto no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Este resultado de Meira, que se impuso no Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi, deixa visto para sentenza o título da Copa a falta só de 2 probas para terminar a temporada. Sí, la verdad es que bueno, yo ni echara los cálculos, ¿no? Sabía que Verdomás tenía opciones siempre y cuando no acabáramos nosotros en 2 segundos puestos en estas 3 últimas carreras que quedaban, que iba a ser muy difícil. Y bueno, al quedarse fuera, nosotros tenemos ya 5 victorias, un 4º puesto. Y como te comentaba antes, no echamos cálculos, pero bueno, ahora la gente de Pirelli ya nos comentó que somos matemáticamente, aunque abandonemos las 2 siguientes carreras y gane Dani, ganaríamos por 4 puntos. La verdad es que estamos muy contentos, que era el objetivo a priori antes de empezar el año, porque luego con Víctor no se puede, con el World Rally Car, y la verdad que muy contentos y sobre todo felicitar a todo el equipo por el gran trabajo que hizo todo el año, por todo el tiempo que le dedican, que es un deporte complicado, tanto económicamente como de tiempo, y darle las gracias a todo el equipo, desde Óscar al último miembro del equipo, y sobre todo a todos los sponsors que año tras año nos hacen poder competir y con presupuestos muy pequeños luchar por el campeonato y por estos supercampeonatos. Yo no corrí aquí en Ferrol desde el año 2013, cuando fuera subcampeón de España, que hiciera todo el nacional, y son tramos que me gustan, pero bueno, que hay que correrlos año tras año para saber dónde están las trampas. Y bueno, vino Joan a última hora a meter un poquito de chicha y no me tenía que haber metido en esa guerra, ¿no? Pero dije, venga, aún tenemos margen de un par de rallies más, vamos a intentar que no venga el andorrano aquí a fastidiarse el segundo puesto. A pouco máis de medio minuto do podio quedaron Joan Vinges e Jordi Mercader, terceiros clasificados deste rally de Ferrol, en que foron de menos a máis. Sufriron as 2 primeiras especiais, pero co asfalto xa completamente seco impuseron un ritmo moi alto. Os dous chegaron a marcar o scratch na segunda posición polo tramo Ferrol-Ferrol. Veteranos e curtidos en 1000 batallas levaron o Hyundai ao terceiro caixón nun rally que coñecen case á perfección. La verdad que sí, que ha sido un rally de Ferrol auténtico, ¿no? Porque por la mañana ha estado muy complicado, había mucho barro con la lluvia, pero después por la tarde hemos podido ya correr, atacar, ir a tope, porque por la mañana era mejor ir un poco más tranquilos y no arriesgar tanto.
y por la tarde hemos disfrutado muchísimo, ¿no? Y lo que decía, gracias a Rallycar que me da siempre la oportunidad de poder estar aquí. Y bueno, hoy estamos aquí contentos con Jordi, pero tristes también porque nos falta un buen amigo y un buen profesional que llevamos muchos años con él en las carreras y por desgracia ya no está aquí con nosotros y nada, este podium va por él porque se lo merece y es muy grande. O top 5 deste Rally de Ferrol completaron Jorge Pérez e Miriam Vera, nunha traballada cuarta posición a que escalaron definitivamente no primeiro paso polo tramo Ferrol-Ferrol. O abandono na sétima especial de Gil Membrado e Jandrín López quitoulles un incómodo rival que na matinal puxo mesmo en apuros ao Senra, Meira e Verdomás sobre o asfalto mollado. Sen o catalán, o top 5 completarono un sobresaíntes Antonio López Lence e Raquel Rodríguez cun Peugeot 106. Resultados que nos deixan a clasificación xeral do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys da seguinte maneira e con só 2 probas para dar o carpetazo á temporada. Líder destacado Víctor Senra con 299 puntos. Segundo é Alberto Meira con 184 puntos. Tras él nesa pelexa Jorge Pérez con 166 puntos. En esa loita pola segunda praza tamén aparece Dani Verdomás con 160 puntos. Por detrás, Alberto Otero, 88 puntos, Álvaro Castro Laíño con 73, Álvaro Pérez con 63 puntos e pechando este top 8, Marco San Román con 54 puntos. Seguimos e facémolo agora co repaso a todo o acontecido nas diferentes copas promocionais. Comezamos coa Pirelli Driver Autia Top 10B. Ferrol e a dureza dos seus tramos pasaronlles factura a Antonio Fernández Valcárcel e Alberto González. Os dous tiñan a tiro o título da Copa, pero a mecánica do Evo 10 dixo basta no penúltimo tramo e cando xa contaban cunha marxe de máis de 2 minutos e 40 segundos sobre Diego Varela e Adrián Díaz. O abandono de Valcárcel engadelle un pouco de emoción á recta final do campeonato porque o terceiro posto de Rubén Cela situaos a só un punto dos líderes. A vitoria nesta Top 10B foi finalmente para Varela e Díaz, a primeira da temporada para eles. A segunda posición foi para Rubén Santas e David Ferreira co M3, mentres que o podio o completaron Rubén e Noé Cela co BMW Compact. Nos salimos disfrutar, probar, a ver onde estábamos, probar un pouco o coche, facernos a él. Fixemos o rally de Narón e nada. Os tramos de pola mañá sabíamos que eran moi delicados, sabíamos que tiñamos que pasar e aguantar para a tarde. E nada, así fixemos. A verdade que foi de menos a máis, pola mañá estaba complicado para todo, incluso na segunda pasada de Irixó estaba moi complicado, moito peor que na primeira. E bueno, foi pola tarde, a verdade que tocou aí un pouquiño aí a amortiguación e tal, e moi ben, a verdade que é para felicitalo porque a verdade que foi moi ben, é impresionante, chaval. Na Pirelli Driver Autia Top 10C, a exhibición de Antonio López Lence e Raquel Rodríguez co Peugeot 106. Quintos clasificados na xeral absoluta, o seu fantástico arranque de rally dinamitou a clasificación da Copa. Nos 3 primeiros tramos e coas dobres pasadas a Irixó a Monfero xa amasaron un colchón de prácticamente un minuto sobre Álvaro Castro Laíño e Isidro Rey. Esta diferenza disparouse finalmente até o minuto e 50 segundos sobre o piloto de Boiro, que se mantén como líder na xeral da Copa. Castro Laíño, que si logrou gañar na agrupación 4, amplía vantaxe sobre Pablo Sánchez e Iván Vázquez na xeral da Top 10C. A terceira posición na xeral desta Copa foi para David Amenedo e María Becerra cun Peugeot 206. López Lence levou tamén a vitoria dentro da agrupación 3 por diante de Iván Rivera e Aitor Pérez. A verdade é que era máis rally de resistencia que de correr, pero soupemos resistir a un bon ritmo
e salimos vendo a sección matinal e agora pola tarde pois moito máis tranquilos, disfrutando máis, o tempo así permite disfrutar máis do coche, arriesgar un pouco máis e disfrutando a top. A verdad que estaba moi complicado, o ritmo que íbamos era un ritmo, bueno, para estar como estaba era alto, pero creo que soupemos facer un bo papel, sabíamos perfectamente onde había que arriesgar, onde había que pasar. É importante pues, regular eso, nada, a verdad que super contentos. Na Pirelli AMFMS, vitoria e paso de xigantes de Álvaro Pérez e Manuel Alfonso este vez cara ao título. O triunfo en Ferrol decidiuse no tramo Irixó a Monfero. Aí perderon case 1 minuto e 40 segundos Jacobo Segade e Andrea Fidalgo tras sufrir un problema mecánico que os deixou case sen opcións ao triunfo. Os dous saíran moi agresivos nas primeiras especiais, endosándolle case 1 minuto a Pérez e Estévez. Tras ese erro, Segade seguiu coleccionando scratch, pero non puido neutralizar unha desvantaxe que quedou ao final en 28 segundos sobre o líder. A terceira posición final foi para Diego González e Diego García cun Citroën Saxo. Segade perdeu unha boa oportunidade de asaltar o liderado da Copa, que segue sendo en poder de Álvaro Pérez. Sabíamos xa desde un primeiro momento que Ferrol iba a ser moi difícil, sempre o é. Bueno, para máis hoxe que as condicións que había xa desde a primeira hora, a chuvia, a verdade que no tramo de Irixó, o tramo máis complicado de todo o rally, pois fixo un dos tramos máis difíciles do que levamos correndo este ano. Bueno, creo que supemos manternos polo negro, que xa bo foi. Sabíamos que con eso, pois, o rally era moi largo e sabíamos que con estar aí que ao final íbamos a facer un bo resultado, bueno, creo que o conseguimos. Así deste xeito celebrou o título Marco Lorenzo e Diego Gil no volante FGA. Gran temporada para eles con 5 vitorias, a última delas aquí en Ferrol. Triunfo sólido con 2 minutos de vantaxe sobre Diego Camuñas e Lucía César. Os únicos que lle puideron arrebatar un scratch a Lorenzo neste rally en que ademais sumou unha nova vitoria, conquistou o título na PSP 25, algo que lle vai permitir ser bolseiro pola Federación Galega de Automobilismo o próximo ano. Roberto Suárez e Cristian García ocuparon a terceira posición na xeral final do volante CGA. Pois non sabía como sabía, pero a verdade que repetiría 1000 veces. Hoxe o día era moi complicado, presentábase moi complicado e a verdade que terminamos sin ningún susto. Non daba un duro por ele porque os tramos realmente estaban a mañá moi rotos. Monfero especialmente patinaba moito, ainda que parecía a priori que era o tramo no que se podía correr un pouquiño, non era así. Salimos con moita cautela, estilo Lalín, porque é un rally moi parecido, bastante peor na miña opinión porque é moi complicado, moito máis que Lalín. E nada, despois foi cuestión de manter un ritmo medio alto e celebrar o título, como ti ben dis, con a vitoria, pois, inmellorable. No Criterium Recalvi, segunda vitoria consecutiva da temporada para Adrián Regueira e Sergio Fernández co Peugeot 106. Os dous situáronse como líderes ao remate do primeiro tramo e aguantaron até o final no máis alto, avantaxando en case 1 minuto a Yerei González e Xoel Álvarez. Regueira e Fernández impuséronse tamén na agrupación 5 deste rally de Ferrol. Si é verdad que o rally complicadísimo, os máis complicados que corrí nunca. Non había un tramo mañán que non fora unha guerra chegar á meta. E, bueno, xestionámolo intentando cometer os menores errores posibles e así foi. Creo que aí a diferencia estuvo nos tramos da mañán, que quizá era onde estaban peor, e logo ao longo do día pois conservamos un pouco a ventaxa. Yerei González e Xoel Álvarez sufriron no primeiro tramo, o de Irixó a Monfero, onde desllantaron e perderon un tempo importante. A pesar de todo, salvaron un rally difícil e sitúanse como novos líderes do Criterium Recalvi, superando a Diego Romero, que sufriu unha saída de estrada e se viu obrigado a abandonar. A xeral desta Copa sofre, por tanto, un emborco con Yerei González como novo líder tamén da Bolsa 24. A terceira posición na xeral de Ferrol, en segundos na Bolsa 24 foi para
Elliot Gómez e José Ramón Seoane co Toyota Aygo. Temos claro que íbamos a empezar con moita calma, xa que as condicións dos tramos da mañá eran moi complicadas, sabíamos que eran tramos moi complicados e tomámoslo con calma. Xa antes de chegar á salida do primer tramo doblamos unha llanta, tuvemos que parar a cambiala, despois a falta de, non sei, 4 km así, desllantamos, así que xa nos condicionou bastante a mañá. E nada, despois fomos gestionando o rally mellor que sabíamos, fomos correndo bastante, tampouco sin tolear, xa que, bueno, no rally anterior tuvemos un error bastante grande. E ben, de cara á tarde, por suerte, xa secou, resolvimos bastantes problemas que nos deu o coche, bueno, ainda nos sigue dando. E, bueno, do resto, a verdad, moi contentos, un rally moi difícil e queda para o recuerdo. No repaso por agrupacións, na dúas destacamos a vitoria de Alejandro Medín e Iván Bouza co Hyundai i20. A máis dun minuto quedaron Diego Varela e Adrián Díaz, mentres que o podio completarono Jesús Vila e Iván Rodríguez. Na agrupación 6, triunfo para Juan María Andrés e Uxío García co Mini Cooper. Mentres que na 7 impuséronse José Luis Cotelo e Diego Mourente co 205 GTI. Vencedores tamén no apartado de históricos. Mais aló do Rally de Ferrol houbo importantes eventos na nosa comunidade e tamén outros que chegan en apenas uns días. Repasámolo todo nun formato máis breve. Xa está en marcha a conta atrás para a cuarta proba do Campeonato do Mundo de Rallycross que se vai disputar o 7 e 8 de setembro en Monte Alegre. O trazado portugués acollerá dúas novas carreiras nun tramo decisivo da temporada onde se están a poñer en liza os títulos de campións do mundo de Europa. A principal novidade no circuito de Barrosa estará na loita en pista entre os vehículos eléctricos e de combustión, xa que os primeiros estrean dentro da categoría RX2. No alto das montañas portuguesas de Vilarreal, todo está listo para acoller os mellores pilotos do mundo que porán a proba o seu talento nun espectacular trazado de 945 metros de corda. A combinación de tramos de terra e asfalto exixen sempre o máximo de máquinas e pilotos, nun circuito que sufriu importantes melloras para adaptarse ás exigencias da Federación Internacional. 10 anos despois da súa entrada no Campeonato do Mundo de Rallycross, nesta nova edición todas as olladas centraranse no vixente campeón do mundo Johan Kristoffersson. O sueco é o líder sólido con 4 vitorias nas 6 rounds celebradas até agora. Fixo dobrete en Suecia, gañou en Hungría e tamén en Bélxica. Os seus 3 principais rivais pola coroa son tamén nórdicos. O noruegués Ole Christian Baby é segundo con 114 puntos, a 39 do líder. E por detrás emerxen tamén novos talentos de especialidade. É o caso de Kevin e Timmy Hansen, dous suecos que xunto a Niklas Gronholm e Clara Anderson están a darlle unha nova dimensión ao certame. Todo está listo para que dentro dunha semana os afeccionados sexan testemunhas da cuarta batalla da temporada do Campeonato do Mundo de Rallycross. A cita estará en Monte Alegre. De volta á nosa comunidade repasamos o acontecido na cuarta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix. En Ribadumia, Alfonso Pisco Bentín foi o vencedor absoluto co Yakar Cross e tamén se impuso na clase A por diante de Cristóbal Serantes e Jaime Castro. Dominio absoluto de Bentín nas dúas jornadas con 4 scratch nos 5 tramos cronometrados que tamén lle permitiron levar o triunfo na Copa MRF por diante de Víctor Manuel Fernández e David González. Este resultado afianza o demais como líder do campeonato na clase A con 48 puntos de vantaxe xa sobre Manuel Rey. Un rally moi bonito, longo, bueno, o memorial este moi emotivo. Nada, dar as felicitacións ao equipo Tino Racing polo gran traballo que fixeron. Esperemos que para o ano podamos volver. O espectacular ritmo de Pisco Bentín distanciou nun minuto e medio a dupla formada por Francisco Dorado e Andrea Lamas, o volante dun Polo R5, e que lograron terminar na segunda posición absoluta. Frenar I5, 60 vistos, frenar I4, abrir, frenando 30, I3, 40, ojo, derecha 3 parado, estrecho, 3 parado, estrecho, 20, derecha 3, larga 20, rápida, cae, I3 pronto, 60, I7 pronto, menos 40, frenar mucho, D3 no por medio mano, ojo está.
Dorado e Lama, segundo clasificados absolutos, foron os vencedores dentro da clase B, a dos turismos. Fixérono tras manter baixo control con acerto a Jorge Iglesias cun Fiesta N5 que ocuparon a terceira praza a pouco máis de 13 segundos de Dorado e Lamas, vencedores tamén da Copa Pirelli 4x4. Moi contentos, creo que tuvemos un ritmo moi bon, é unha pelea moi bonita e moi sana todo o fin de semana, e logo hoxe un pouco máis tocados. Rubén Vázquez e Sandra Amaro impuséronse dentro da Copa Pirelli dianteira con 44 segundos de vantaxe sobre Marcos Lista e Adrián Díaz, dupla que ocupou a segunda posición na xeral. Carlos e Matías Maquieira terminaron na terceira praza. O resultado é bo, sabendo que, bueno, a pouca experiencia que temos, pero, bueno, imos seguir así atacando e collendo máis ritmo. Imos agora ata a Estrada porque ali fixo parada o Campeonato Xunta de Galicia de Montaña. A quinta proba da temporada contou con máis de 70 equipos e un gran dominador, o líder da temporada. Jacobo Senín, que lograra a vitoria en todas as probas que disputou esta temporada, mostrouse moi superior, sendo o máis rápido en todas as mangas da carreira. O líder do certame contou co terreo despexado tras o abandono de Alexis Vieites, que competía na Estrada co Celtic VM10. Jorge Pérez co Porsche 991 GT3 quedou a case 41 segundos de Senín, nunha extensión en que espremeu o máximo o poderío mecánico alemán para terminar na segunda posición da xeral. Pérez impúsose dentro da categoría de carrozados a outro Porsche, neste caso o de Javier Carballo, quedando a 1 segundo e 9 décimas da vitoria. O podio completou no Manuel Senra, que se sumou á batalla polo podio co 308 TCR. Pisco Ventín, que finalizou segundo na categoría de non carrozados, foi o vencedor na clase 9, a reservada aos Carcross. No desafío Cumo, triunfo para Antonio Cid co Renault Clio, mentres que en regularidade os vencedores foron Sito Cabral e José Manuel Quintas. Da Estrada imos a Taboadela porque a sexta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña deixounos toda unha marca na proba orensa con 65 equipos na saída. Jacobo Senín amarrou a terceira vitoria consecutiva, algo que o converteu xa en campeón autonómico de montaña de maneira matemática. O piloto de Nova marcou os mellores tempos nas 4 mangas da carreira e avantaxou un algo máis de 17 segundos a Alexis Vieites, que se refixo do seu abandono na Estrada cun podio. Lo esperado, ¿no? Un cuarto puesto venirnos aquí, pero bueno, sempre interesa pues, quedar máis arriba posible e intentar conseguir a victoria. Neste caso conseguimos unha máis e, bueno, contentos. Terceiro na xeral absoluta e primeiro na categoría de carrozados finalizou Jorge Pérez, que volveu superar o Porsche de Javier Carballo en algo máis de 6 segundos e medio. A vitoria de Pérez certificou tamén de maneira matemática o título en carrozados. A Ponte Caldela xa chegara co campeonato debaixo do brazo. Bueno, o coche corre ben, creo que foi, vamos, que bastante con bastante holgura. En Taboadela, Javier Carballo e Francisco Javier Casqueiro remataron segundo e terceiro clasificado na categoría de carrozados. Entre os Carcross, con 10 pilotos inscritos, vitoria para Beni Porto, que cortou a serie de triunfos de Pisco Ventín, que acabou segundo con Abraham Vázquez na terceira praza. En Taboadela participou Mateo García, piloto bolseiro da Federación Galega de Automobilismo, sendo quinto nesta clase 9 a de Carcross. Antonio Cid repetiu triunfo no desafío Cumo, mentres que en regularidade a vitoria foi para Iván e José Antonio López. A última proba da temporada celebrarase do 6 ao 8 de setembro en Ponte Caldelas. Cambiamos la montaña polo autocross e trasladámonos agora até Santa Comba, que regresou o Campeonato Xunta de Galicia de Autocross o Grande cunha inscripción de luxo en
todas as diferentes categorías. Na clase 1 ata 1600 centímetros cúbicos, Martín Castro, da escuadra Arteixo Motorsport, logrou a vitoria co Peugeot 106 tras un final realmente apertado en que avanzou en apenas un segundo a Javier Lea e en clase 3 a Alejandro Martínez, que terminaron segundos e terceiros respectivamente. Bastante contentos con los resultados y poco más que contar. Nada, agradecer a la escudería poder sacar esta prueba adelante que llevaba tantos tiempos sin celebrarse y nada, que gracias a todos. Na clase 2, a de vehículos de máis de 1600 centímetros cúbicos, triunfo para Daniel Señarís, que cun de igual lanos avanzou o remate das 8 voltas a Felipe Santos en 5 segundos e medio. E na final volvín a salir na primeira línea, pero xusto estando na parrilla o coche empezou a fallar, estaba como a 3 pistóns. Conseguí igual salir primeiro, pero a media volta xa me adelantaron. Pero depois o coche parecía que empezaba a recuperar, e o primeiro tamén fallou, que quedou sin frenos ou algo así contou. E coloqueime primeiro outra vez e a aguantar. A clase 3, a máis numerosa en Santa Comba, deparou unha grella cunha quincena de carcross e unha loita pola vitoria tremendamente competida. Sergio Busto cun Quincar levou o triunfo e tamén foi o máis rápido dentro da Copa MRF. A 8 décimas quedou Sergio Suárez cun Speedcar, mentres co podio o pechou outro Quincar, neste caso o de Sergio Bastón. Enrique Castro impúsose na clase 4 por diante de Sabino García, mentres que na clase 5, a dos Carcross Junior, triunfo para Iago Rodríguez da Pena Autocross Arteixo. Cunha base foi o gran dominador da final, distanciando a máis de 15 segundos a Manuel Bermúdez ao remate das 8 voltas da carreira. Joe Agra finalizou terceiro, mentres que os dous pilotos bolseiros pola Federación Galega, Daniel Abellón e Alex Mariño, acabaron cuarto e sexto. Abellón foi ademais o vencedor dentro da Copa MRF Junior. Foi un pouco o día de máis a mellor, mellorando, con moitos erros, aprendendo moito. Viaxamos agora ao circuito das Pontes, porque ali se celebrou a segunda proba do Campeonato Xunta de Galicia de karting, con máis de 80 equipos inscritos. Na categoría mini, vitoria para Rafael Simón por diante de Daniel López, que foi o vencedor en Mini Nobel. A terceira praza nesta primeira categoría logrou una Kevin Fernández. En rookie, fin de semana perfecta para Aroa Fernández cun dobrete nas dúas mangas da carreira. Secundaran no podio Nicolás Fernández e Alex Busto. Na categoría junior, o asturiano Alejandro Méndez foi o máis rápido nas mangas oficiais da carreira, superando a Daniel García e a Alain Alonso. Raúl González en senior dominou a clasificación xeral, sendo ademais o piloto máis rápido en pista. Segundo finalizou Alexandre Mariño, piloto bolseiro pola Federación Galega de Automobilismo. Ilenia Domínguez pechou o podio final. E por último, na categoría KZ, vitoria para César Álvarez por diante de Nacho Viñó e Jorge Suárez. Seguimos o repaso desde Moeche e facémolo coa quinta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Slalom. Fran Pico cun Citroën AX logrou a vitoria tras sacar partido do mellor crono do día que marcou na segunda manga oficial. A vitoria de Pico cortou a boa xeira de resultados de Rubén Gandoi, que se impuso nas 4 primeiras carreiras da temporada. En Moeche só puido acabar segundo. O podio absoluto completou uno Iván Picallo cun Citroën Saxo. Mariquiña Chao impúsose no trofeo feminino, mentres que Víctor Méndez foi o máis rápido entre os veteranos e José Luis López en debutantes. Así co repaso o resto de noticias, imos botando peche a este novo capítulo de Controcrono. Hoxe facémolo coa imaxe dos grandes protagonistas do Rally de Ferrol e novos flamantes campións galegos de rallies. Víctor Senra e José Murado seguen facendo historia cun título, o 8º pro piloto de Dumbría. Con eles marchamos. Até a próxima.